Outro dos sitios que o visitante ten que parar, eu casi diría que de maneira obligada forzosa, cando veño o Morrazo, é na iglesia de San Andrés de Io. San Andrés de Io conserva todavía restos do siglo XII, é unha iglesia de estilo románico bellísima, pero eu lle invitaría ao visitante que cando veña a San Andrés de Io, veña con calma, se sente no seu adro e disfrute da belleza do entorno. Dende o adro pode disfrutar dunhas bellísimas vistas sobre a Ensenada, o final da ría de Aldán, o pobo de Aldán, e eu me gustaría, a min personalmente, me chamou sempre a atención un elemento arquitectónico, eu diría, aunque un tanto diferente aos demais, este peto de ánimas que temos aquí, nel sempre vamos a topar algunha flor e sempre vamos a topar este anxo cunha vela iluminando. Quizáis iluminando os mariñeiros de Aldán. Outra cousa que vostedes non quero que pasen por alto é darse unhas cantas voltas parando paso a paso e contemplar o cruceiro de Io. Decía Castelao que donde hai un cruceiro hai unha pena e hai un pecado. Eu penso que quizáis cando o maestro Cerviño fixo o cruceiro do Io non pensou ni en penas ni en pecados, pensou quizáis na gloria e en facer unha das obras, a súa obra cumbre é unha dos cruceiros máis impresionantes de todo Galicia. Como definir o cruceiro de Io? Pois moi sinxelo. Eu diría que é filigrana en granito. Dende logo, o visitante, o cruceiro de Io, a súa escenificación, non a vai esquecer. E, de feito, é un dos elementos arquitectónicos quizáis máis coñecidos de todo Galicia.